Hoxe no obradoiro de plastilina. A que sabe a lúa? O noso protagonista de hoxe é Ratiño. Comezamos! Mestura branco con un pouquiño de negro. Ata acadar unha bola de cor gris. Colle un anaco para facer a cabeza. E sácalle un pouco de punta para facerlle o fuciño. Esmaga dúas boliñas pequenas para facer as orellas. Para facer a parte de dentro das orellas esmaga unhas boliñas rosas e pégallas. Agora pégalle as orellas na cabeza. Cun pau falle o burato para a boca. Falle os ollos con unhas boliñas brancas. Aplastallas un pouquiño con moito coidado. Para que poida ver, poñemos as pupilas. E agora uns pequenos brillos. Parece que ule a queixo, ponlle o fuciño. Cun churro un pouco máis pequeno que a cabeza facemos o corpo. Agora os brazos. E as pernas. Pegamos as patas aplastando un pouquiño por unha esquina. Facemos o rabo. Facemos un burato e metemos o rabo dentro. Catro boliñas e pegas as mans e os pés.
pau no corpo e poñemos a cabeza. Debuxa uns puntiños nos bigotes e unas rayas nas mans e nos pés. Xa estamos a picas de coller a lúa. Esmago unha bola branca. Córtalle un anaco. Pégalle cachiños de cores. Mestura ata acadar a cor de lúa que máis te guste. Cun pau falle os cráteres. Mételle un pouquiño de negro dentro. E pégallo ben. É hora de comer, ratiño. Agarra ben a lúa. Rematado! Lembra, non hai dous ratiños iguais. Todos somos diferentes. Ensinasme como che quedou a ti. Este é un conto escrito e ilustrado por Michael Gregniek, da editorial Calandraca. Ata o próximo conto.